As medallas de ouro de Galicia distinguen as mulleres que abriron camiño na emigración. As 4 galardoadas proxectan o nome de Galicia polo mundo co seu talento e traballo. Unha homenaxe que se estende a toda a diáspora nesta véspera do 25 de xullo. As frontes dos incendios de Madrid e Ávila ameazan con unirse nunha soa. O lume sen control obrigou a declarar a emerxencia nacional e ten en perigo zonas como a do Escorial. En total, hai alrededor de 60.000 desaloxados ou confinados. En apenas 2 horas e media comezará o espectáculo pirotécnico dos Fogos do Apóstolo. Como nos últimos anos, lanzaránse sincronizadamente desde 3 puntos de Santiago cunha duración aproximada de 18 minutos. Un estourido de luz, cor e son que poderán seguir aquí no programa especial da Galega. Boas noites. O Goberno galego entregou hoxe a máxima distinción civil que outorga a Medalla de Galicia. Estas medallas de ouro de Galicia saldan unha débeda histórica con milleiros de mulleres de migración que abriron camiños para as xeracións seguintes. Así falaba o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, das 4 mulleres galardoadas este ano nunha edición que tivo como protagonista a diáspora galega. Gloria. Sí, as 4 mulleres homenaxeadas fixeron fincapé na emoción e na honra que lles produce esta medalla. Todas destacaron o seu vínculo con Galicia. O presidente da Xunta asegurou que o galardón é un recoñecemento aos milleiros de mulleres que dende a emigración abriron camiño a futuras xeracións. O presidente da Xunta dixo que na Galicia de hoxe cabe todo o mundo. Medalla ao exemplo de integración e superación de 4 mulleres descendentes de galegos que tiveron que emigrar hai décadas, como Beatriz Gil, fiscala de menores en Suiza, ou Claudia Álvarez, empresaria hoteleira na Argentina. Tenemos la responsabilidad de acercar esa herencia a las nuevas generaciones, para que comprendan que las raíces nunca son una frontera, sino son un punto de partida. As xeracións pasadas ensináronlles a elas a amar a Galicia, aínda que nacerán fora. A xornalista de Venezuela, Carla Angola, e a odontóloga no Brasil, Camila Fernández, contaron os esforzos das súas nais e avoas por sacar adiante as súas familias na emigración. Minha bisavó Camila e minha avó Soledad, guerreiras amáveis e geniais, que com muito sacrifício cruzaram o Atlântico em busca de oportunidades que no momento a Europa não oferecia. Estas medallas de Alfonso Rueda son unha homenaxe a todas as mulleres anónimas que levaron e levan o acento galego polo mundo abrindo camiños. A diáspora galega tamén foi feminina especialmente. Elas foron quen sostiveron familias, comunidades, empresas e entidades galegas por todo o mundo, a nosa alma. A banda sonora ao acto puxo a artista galego-arxentina Belén Tajes. Unha xornada esta do 24 de xullo marcada pola emerxencia nacional declarada polo goberno español polos incendios na comunidade de Madrid e Ávila con 60.000 persoas polo de agora desaloxadas ou confinadas. España pide axuda a Bruxelas. María Calvo. Sí, España solicitou activar o Mecanismo Europeo de Protección Civil que permite aos países da Unión compartir medios cando unha emerxencia supera a súa capacidade de resposta. Bruxelas enviou xa 4 avións anfibios Canadair con base en Grecia e Italia e ademais puxo en marcha o servizo de imaxes por satélite Copernicus para seguir con precisión a evolución dos lumes. Francia tamén pediu a axuda europea para combater os incendios que asolan o sur do país. A Unión Europea conta cunha reserva de 22 avións, 5 helicópteros e 777 bombeiros. Dende aquí, dende Bruxelas, a Comisión advirte de que se prepara para o peor ante incendios e fenómenos meteorolóxicos extremos cada vez máis frecuentes e máis devastadores. Imos, pois, a Madrid para coñecer a última hora na evolución destes incendios. No posto de mando está Xosé Manuel Rodríguez Ares. Adiante.
Si, o lume está no seu momento álxido, din as autoridades, nunha situación crítica fora da capacidade de extinción. Foi Isabel Díaz Ayuso a que dixo que estamos ante o lume máis importante da historia da Comunidade de Madrid. Son xa 10 concellos afectados entre a provincia de Ávila e Madrid e unhas 40.000 persoas afectadas entre desaloxadas e confinadas. Agora mesmo preocupan dúas situacións. Por unha parte, que os lumes da Serra Oeste de Madrid non cheguen a fusionarse co da provincia de Ávila e, por outra parte, que o lume non acabe afectando os concellos del Escorial e San Lorenzo del Escorial. As condicións climatolóxicas tampouco axudan. É certo que baixou un pouco a temperatura, pero os fortes refachos de vento de ata 40 km por hora dificultan as labores de extinción e facilitan o avance rápido das lapas. A peor das previsións está a punto de cumprirse. O incendio de Ávila avanza cara á Comunidade de Madrid empurrado por refachos de vento de 50 km por hora. Queda muy poquito para que se junte con lo de Madrid, esto es una muy mala noticia, las cosas como son, pero bueno, no vamos a dejar, tenemos que ser positivos, hay muchos medios. En Ávila o lume queimou 9.000 hectáreas. A Garda Civil detivo esta tarde un home como suposto autor do incendio de Burgo Hondo. Ao parecer, traballaba con maquinaria pesada nunha zona prohibida. 1.500 evacuados refuxiáronse nos polideportivos da zona. Todo ha sido muy duro porque nos tuvimos que salir pero ardiendo, que si nos quedamos nos abrasan las llamas. Y de repente el monte empezó a cubrirse en llamas, la gente entró en pánico, atascos de los coches, fue un caos total. En Madrid arderon 6.000 hectáreas polo momento. Os 3 focos existentes xuntáronse e avanzan desbocados nunha súa fronte. Os militares da UME fan queimas controladas e abren cortalumes. En este momento, evidentemente, el incendio está en su momento álgido, está fuera de capacidad de extinción lo que es la cabeza del incendio que se dirige hacia Robledo de Chabela y Fresnedillas. En esa zona no se puede atacar y lo que se está haciendo es medidas de defensa de las poblaciones. O incendio queimou unhas 40 vivendas na urbanización de Villa del Prado. Na comunidade, os últimos concellos evacuados foron Fresnedillas de la Oliva, Robledo de Chabela, Chapinería, Navas del Rei e Colmenar del Arroyo, mentres en Navagalamella, San Martín de Valdeiglesias e Pelayos de la Presa permanecen confinados. Que en estos momentos está llevando a que en la Comunidad de Madrid haya más de 40.000 personas evacuadas o confinadas en el conjunto de la región. Es una cifra, como pueden comprobar, muy significativa y no descartamos en absoluto que en las próximas horas tenga que crecer todavía. As autoridades agardan que a intensidade do vento baixe a partir desta noite. En plena vaga de incendios e con lume en comunidades de todos os signos políticos, o ministro Óscar Puente carga contra os gobernos autonómicos do PP. Nun chío, Puente di que a UME é o novo servizo de extinción para eles. Acúsaos de reducir impostos aos ricos e de limitar os servizos públicos e logo pedir ao goberno central que actúe. A emerxencia nacional activouse nos incendios de Madrid e Ávila, polo que o goberno pasa a coordinar a crise directamente. A presidenta da Comunidade de Madrid, Isabel Díaz Ayuso, contesta a Puente que é momento de salvar vidas e non de entrar en leas políticas. El primer mamarracho que se ponga por medio a calentar el ambiente, allá él, allá su conciencia y allá su historia. Pero nosotros estamos solamente a reconocer a quien está ayudando, en buscar la colaboración de todos y después ya volveremos a la misma refriega de siempre, ¿no? Galicia está colaborando nesta loita contra o lume con medios aéreos e terrestres. Nunha mensaxe nas redes sociais, o presidente da Xunta explica que novos equipos galegos chegaron hoxe a Ávila e Madrid e que desde onte un dispositivo axuda tamén nos de León. Na provincia de León hai 3 incendios activos. O máis grave está en Murias de Ponjos, con nivel 2 activado por risco para zonas poboadas. Obrigou a desaloxar os veciños de Rosales, Folloso e Andarroso. Confían en que un regato entre as montañas logre frear o seu rápido avance cara estas aldeas. A só 20 km da fronteira con Galicia segue activo o incendio de Quintela. No seu control traballan, entre outros medios, a Brigada de Reforzo de Incendios Forestais do Ministerio de Transición Ecolóxica con base en Laza. O norte de Castela León leva semanas loitando contra unha sucesión de incendios forestais. Os que se van extinguindo, como este na localidade zamorana de Rábano de Aliste, deixan imaxes desoladoras na paisaxe e o medo na xente.
A las 2 de la mañana pues nos habíamos acostado, y si te acuestas pues tampoco estás tranquila, porque estás rodeado. Si entra en esa esquina sí se queman todas esas casas que hay en la... Ya lo creo que se queman. Sí, quedó cerca. Evolucionou favorablemente o incendio da localidade berciana de Castropodame. Os 200 veciños que tiveron que abandonar as casas ás carreiras na noite do xoves puideron regresar aos seus fogares. No control dos incendios en León traballaron efectivos enviados pola Xunta. A policía detivo un sospeitoso de provocar os incendios no polígono de Bío, preto do porto exterior da Coruña. Achegáronse á zona porque había 2 focos alonxados un do outro. O velos, o home saíu fuxindo e tras unha persecución lograron prendelo. Isto ocorreu na noite do xoves, pero este mediodía reactivouse o incendio. Os equipos de extinción tentan impedir agora que o lume pase a unha zona forestal lindeira co parque empresarial. E seguimos pendentes do corte da A6 en Baralla, sentido Madrid, polo aparatoso accidente de onte en que un camión cargado de vacas emborcou sobre un coche. Ben sinal en directo a través das cámaras da DXT co tráfico desviado polo outro carril. O accidente producíase ás 9 da mañá de onte, son máis de 24 horas de repercusións xa neste momento, ás 9:11 da noite. A voceira nacional do BNG participou esta tarde na homenaxe a Rosalía e Castelao que con motivo do Día da Patria realiza Galiza Nova en San Domingos de Bonaval. Ana Pontón salientou a importancia da loita da xeración de Rosalía e Castelao para construir o futuro. O acto culminou ca ofrenda floral no Panteón de Galegos Ilustres. Máis asuntos deste venres, o Tribunal Supremo aplícalles a amnistía a 8 condenados por delitos do Procés. Entre eles está o que fora presidente do Parlamento de Cataluña, Roger Torrent, e outros 3 membros da mesa. O Supremo aplica por primeira vez a amnistía desde que se pronunciara o Tribunal Europeo e bórralles a responsabilidade penal polos delitos de desobediencia e desordes públicas relacionadas cas protestas independentistas de outubro de 2019. Un mes despois do dobre terremoto en Venezuela, miles de persoas continúan desaparecidas. Na Guaira, a zona máis castigada, está Rosa Conde. Adiante. A dor e o esquecemento marcan o día a día na Guaira, sepulta baixo 1 millón de toneladas de cascallos. As cifras atafegan máis de 1.300.000 afectados e 59.000 estruturas destruídas ou danadas, segundo satélites da NASA. A un mes da traxedia, a lenta resposta gubernamental, os anos de desmantelamento e as trabas á axuda internacional sentenciaron a poboación. Pudéronse salvar máis vidas. Hoxe, entre as ruínas, familias enteiras seguen buscando aos seus, mentras máis de 30.000 persoas continúan desaparecidas. Desgraciadamente, moitos deles acabarán aumentando a cifra de mortos. Estamos de novo en Galicia, 13 anos despois do accidente do Albia, sae á luz a primeira investigación sobre as consecuencias psicolóxicas da traxedia. A súa autora coñece ben as secuelas do trauma porque é unha das sobreviventes. Viaxaba no Albia ca súa nai e o seu irmán, aquel 24 de xullo. Ia no tren coa miña nai e co meu irmán, volvíamos de pasar as vacacións en Madrid. Volvíamos a Ferrol, non? Era a intención, pero por desgracia pois o tren accidentouse aí na curva de Engrois e ambos faleceron no acto. 13 anos despois da traxedia, Laura recorda o día en que todo cambiou. Moita angustia, moito do sen procesar, porque con 14 años non tiña ningún tipo de estrategia de xestión emocional, non fora psicólogo na miña vida, non sabía como vivir a tristeza profunda que vives cando perdes as 2 persoas que máis amas. Co tempo, aquela nena atopou respostas na psicoloxía e dedicou o seu traballo de final de máster a indagar nas secuelas do trauma entre os sobreviventes. Recoñecían abertamente que pensaban que tiñan superado o accidente de Engrois e ao ver o accidente da Muz e as imaxes e todo, que obviamente eran moi parecidas, dicían que non xestionei nada, que é o que pasa co trauma, que se non o xestionas no momento, de alguna forma o encapsulamos e se queda aí. E advertiu unha drástica diferenza na evolución dos que viviron a dor a soas e os que, como a ela e a súa tía, se apoiaron nunha rede que sostivo a caída. O único que che queda son as persoas. O círculo de persoas que tes, a rede que tes das túas amigas e os teus amigos é o máis maravilloso que hai, porque son os que te van a acompañar durante a vida.
E hai luz despois do trauma? No seu estudo, Laura conclúe que sí. Non é todo angustiado, tristeza, vacío e sin sentido. É unha parte importante, pero despois de todo iso tamén hai crecemento, e hai aprendizaxe, e hai máis unión, máis conexión, e incluso máis amor coas persoas. Traxedia familiar en Vigo. Un bebé faleceu esta tarde afogado nunha piscina particular do barrio de Teis. Mónica Fernández. O 112 Galicia recibiu o aviso un pouco antes das 6 da tarde dun particular que solicitaba asistencia sanitaria para un bebé. O menor presentaba dificultades respiratorias tras sufrir un afogamento nunha piscina particular nunha vivenda situada aquí no barrio de Teis. Os sanitarios que se trasladaron ata casa realizaronlle as manobras de reanimación cardiopulmonar, pero finalmente non foi posible salvar a vida do menor. Desde Emerxencias solicitouse tamén a presenza do grupo de intervención psicolóxica en catástrofes para prestar apoio especializado á familia. A Garda Civil busca un condutor que escapou en Salceda de Caselas despois de arremeter marcha atrás contra un coche da policía local. Sucedeu despois dunha espectacular persecución ata as aforas da vila. As imaxes do percorrido non tardaron en circular polas redes. O condutor, que xa foi identificado, é un veciño de Salceda, de 34 anos, con varios antecedentes policiais. E as candorcas volven golpear outro veleiro na costa galega. Esta embarcación de bandeira sueca e con 2 persoas a bordo viuse en apuros fronte á costa de Cedeira. 3 candorcas provocaronlle unha avaría que o deixou sen temón e Gardacostas de Galicia tivo que remolcalo ata o porto de Celeiro. Onte afundiron outro veleiro fronte á estaca de Bares e nas últimas horas rexistráronse tamén incidentes na costa asturiana. Seguro que lembran este home. Atopara un cadro de Sorolla que unha familia esquecera nunha rúa de Sevilla durante unha mudanza. Este veciño de Murcia levárao para a súa casa sen ter nin idea do valioso que é. E cando se enterou do que tiña entre as mans, chamou a policía. Pois ben, tras contactar co dono para devolverllo, recibiu unha recompensa, un bizum de 1.000 euros que xa gastou en 2 agasallos para a súa nai en un pequeno viaxe a Asturias. Conta atrás para unha cita imprescindible no calendario de festas do país, os Fogos do Apóstolo. Aquí na Galega temos todo listo para unha programación especial desde a Praza do Obradoiro con Lucía Rodríguez. Hola, Lucía. Hola, moi boa noite, compañeiros. Pois sí, efectivamente, aquí estaremos contándolle todo o que acontece esta noite aquí na Praza do Obradoiro, tamén en Santiago de Compostela, pero non só aquí neste programa especial imos estar tamén con compañeiros que xa están desprazados en directo tamén a outros puntos de Galicia, porque outra cousa non será, pero esta fin de semana, unha fin de semana festiva por todo o alto, e daremos boa conta disto nas 4 provincias galegas. Ademais, aquí no Obradoiro, moito ambiente preparado xa para vivir de novo a volta dese videomapping e tamén dos Fogos do Apóstolo. Todo isto daremoslle boa conta en canto remate o tempo. Aí contra as 9:45 comezamos en directo o programa especial. Noutro punto da Praza do Obradoiro está Xoel Rodríguez. Queremos saber se comeza xa a haber ambiente para ver os fogos, Xoel. Pois sí, Pablo, ambiente xa case festivo no que vai ser o epicentro das celebracións esta noite aquí en Galicia. Milleiros de persoas que enchen xa as rúas de Santiago de Compostela e centos tamén de persoas que comezan a encher esta Praza do Obradoiro. Moitos deles son turistas, peregrinos que fixeron coincidir a súa chegada a Santiago con estas celebracións e moitos outros son turistas nacionais ou galegos que veñen pasar tamén esta noite de celebración aquí a Compostela. Fogos de artificio con máis de 2.000 kilos de pólvora dende esas 3 localizacións, tamén concertos e o espectáculo de videomapping que regresa logo de varios anos a proxectarse sobre o Pazo de Raxoi. Como decimos, todo preparado aquí para unha das noites máis espectaculares do ano e que, como decimos, van poder seguir tamén en directo a través da Televisión de Galicia. Grazas, Xoel. De seguro que viron estes días a campaña da programación especial de Eclipse. Aparece unha sombra misteriosa que invade algunha das praias de Galicia. Ollo porque esta noite desvelamos o misterio. Será durante a retransmisión dos Fogos do Apóstolo. O vindeiro 12 de agosto, o sol vai tomar un pequeno descanso. Pero que a noite se faiga de día, contando cousas que nunca diría.
As redes sociais transformaron e seguen transformando a nosa maneira de comunicar. Tamén a dos políticos que tratan de adaptarse ás novas linguaxes con resultados desiguais. Ímonos asomar ás contas de Instagram de 4 líderes europeos para ver con que vídeos buscan esa proximidade. A onda vital nestes tempos é tamén pros políticos querer conectar ca xente nova, comunicar en escasos segundos. Un presidente que quita o traxe para compartir vídeos de ídolos adolescentes surcoreanos. Unha proximidade que os máis clásicos aínda están tratando de comprender. 17 millóns de persoas viron o francés bailar en África sen preocupacións. Pero dos seus últimos vídeos o máis visto foi este recibindo o primeiro ministro indio. Tamén con Modi conseguiu o seu maior éxito na rede social o primeiro ministro dos Países Baixos, o primeiro ministro máis novo en chegar ao cargo e que conecta con novos e maiores e con música. Comida reparte tamén a primeira ministra dinamarquesa, que tivo un exitazo cuns segundiños de vídeo en Groenlandia, aínda que toca todos os paus. Må man ikke? Nu prøver vi igen. Du må ikke spise mine gummistøvler. E que dicir do británico? Xoga ao fútbol, tira unha pinta, responde preguntas quentes, comparte a música da campaña, conduce un autobús e conduce a comunicación cara a unha nostalgia política que aínda está collendo forma. Xa era clienta antes de ser raíña e non deixou de selo. Dona Leticia, que leva xa tempo vestindo pezas de Adolfo Domínguez, visitou as instalacións ourensás da firma decana da moda española que fai 50 anos. A raíña puido coñecer en primicia algúns dos novos deseños da marca que comezou como unha xastrería familiar e hoxe ten 370 puntos de venda. A directiva Adriana Domínguez salientou que Dona Leticia non acepta que lle envíen a roupa porque prefire ir ela mesma á tenda. Na visita, a raíña tamén pediu coidar a iniciativa de Adolfo Domínguez de recuperar a industria do liño galego. O domingo, día da exaltación do traxe galego, presúmese non só de pezas de vestir, tamén das alfaias tradicionais, a maioría herdanzas. Moitos dos sapos e aros da Fonsagrada que se han lucir eses días son reproducións feitas nun pequeno obradoiro de Ouribeiría de Rois. De Gandeira a Ouribe, curiosa evolución para mans tan hábiles como as de Sonia, que cortan, pulen, funden, ata conseguir que deseños tradicionais das alfaias galegas do século XVIII luzan tan actuais como os aros ou arracadas da Fonsagrada, un deseño histórico da montaña luguesa que emparentan en forma con modelos da Idade Media e prerromanos. Meus aros son quitados do artesán da Fonsagrada, de Lisardo, que ten unha xoiría tamén. É unha peza totalmente plana, totalmente lisa, entón o pulido aí é moi importante. O tema do cierre tamén é moi importante. Decote de prata ou cun baño de ouro cun reforzo no medio para evitar que se deformen tamén se coñecen como aros de cotío, porque se levan co traxe de traballo. Xeración en xeración, decote as nais agasallaban cuns aros as fillas cando casaban ou tiñan o primeiro fillo. Moitas mulleres da bisbarra consérvanos como ouro en pano, pero quen non os herdou compra os ouribes como ela. Reproduce a cotío pezas de alto valor sentimental. Un pendiente de lingua de ovella, porque só ten un, e herdanza familiar porque foi co que se casou a súa avoa. Encargo de Barcelona unha reproducción duns aros da Fonsagrada da súa avoa de Becerreá. Os días de festa ou co traxe de gala, as pudentes levaban brincos e os correspondentes sapos, colares moito máis traballados, tamén históricos. Temos de cometa, de reloxo, de roseira. Das mans de Sonia saíron moitas das ollas que se verán este domingo no día da exaltación do traxe galego, pero tamén outras das súas coleccións como polvos, silveiras e fentos, que lle piden tendas e particulares de toda Galicia e fora dela. Despedimos este telexornal cos mellores momentos do acto de entrega das medallas de ouro de Galicia. Carla Angola, Beatriz Gil, Claudia Álvarez e Camila Fernández recibiron a máxima distinción civil que outorga o goberno galego. Unha reivindicación das mulleres da emigración. Que pasen unha boa noite e, por suposto, un feliz día de Galicia.